Benvidos a Talentia Summit, o meu nome é María e formo parte do equipo de Seguridade A1. Seguridade A1 é unha empresa de solucións tecnolóxicas no ámbito da seguridade que ofrece solucións a medida na protección de bens, de infraestructuras e, como non, de persoas. O noso punto diferencial é ofrecer solucións a medida para cada cliente e aplicar a innovación en cada un dos nosos procesos. Ao ser unha empresa que ofrece o ciclo completo, dende ao deseño de instalacións á prestación do servicio, os perfiles que incorporamos son moi variados, dende enxeñeiros e enxeñeiras e persoal técnico de delineación para a nosa oficina técnica, persoal instalador que normalmente teñen a formación profesional no ámbito da informática, das telecomunicacións e da electrónica, e por suposto tamén persoal administrativo, de atención ao usuario e sin olvidarnos tamén de perfis profesionais orientados hacia o marketing, o deseño. Valoramos moito a xente positiva, xente optimista con ganas de aprender, de reinventarse cada día, xente comprometida, que sea capaz de comprometerse non só coa organización, sino que teña compromiso coa sociedade e, sobre todo, compromiso consigo mesmo. Por eso, na nosa empresa tratamos de fomentar estas actitudes no día a día. Damoslle moita importancia ao espacio de traballo, tratamos de ter un clima laboral moi favorable, temos espacios onde sociabilizar, onde tomarnos un café tranquilamente cos compañeiros, temos un ximnasio para poder fomentar o deporte entre os traballadores, porque creemos que os valores do deporte definen moi ben os valores que buscamos no personal que forma parte da nosa compañía. Por sorte, somos unha empresa consolidada e a verdade é que temos pensado seguir medrando en todos os sentidos. Seguir contando cada día con máis usuarios satisfeitos co noso traballo, seguir abordando proxectos tecnolóxicos cada vez máis interesantes e, por suposto, o noso obxectivo fundamental é poder incorporar moito talento, moitísimo talento á nosa organización de cara aos vindeiros anos. A todos os participantes de Talentia nos gustaría convidarvos a que vos poñades en contacto connosco e podades así coñecer os nosos proxectos de futuro e o que podemos ofrecervos a vosa carreira profesional.